O Taboada comeza este sábado a Copa Deputación. Os de Emilio disputarán os oitavos de final, unha rolda na que se medirán a domicilio ao Pastoricense, un conxunto de primeira regional que rematou a tempada na zona media, 10º clasificado con 49 puntos. Os da Pastoriza son un cadro moi forte como local, pois dos últimos 11 partidos na casa só caeron en 2. Roy espera conseguir a victoria para quitarse o mal sabor de boca co que os deixou o final de Liga. Así afrontan o encontro. Sobre todo coas ganas de quitarnos un pouco o mal sabor de boca do final de temporada, que ao final, bueno, pois acabouse consumando ese descenso á primeira regional. E, bueno, afrontámoslo pois cas ganas esas de volver a ganar un partido despois de bastante tempo e de seguir adiante na Copa a ver se somos capaces de facer un bon papel. O porteiro do Taboada sinala como obxectivo para este torneo competir o mellor posible, para chegar lonxe e esquecerse do mal final de Liga. O obxectivo imagínome que será pois principalmente ese de competir, de ir pasando o maior número de eliminatorias posibles, sobre todo pois a nivel de grupo pois quitarnos un pouco ese mal sabor de boca do que supuxo pois o final de tempada este con tan malo que tivemos. Roy analizou as causas que provocaron a xeira de 12 derrotas, ca que rematou o equipo e que os levou ao descenso. Supoño que serán unha serie de factores como pois, non poder contar con xogadores importantes para o equipo en moitos partidos, despois tamén tivemos ou non tivemos, mellor dito, a pizca de sorte que fai falta para sumar algún punto ou para ganar algún partido en momentos puntuais, encaixamos bastantes goles pois no desconto ou nos momentos finais do partido e bueno, non sei, ao final pois entre todos eses factores propiciaron o descenso, vamos. O taboadés considera que o equipo si competiu, que era o obxectivo marcado no ano do debut na categoría. Eu creo que competir que se competiu, ao final a campaña queda un pouco deslucida por esos números dos últimos 10-12 partidos, nos que, bueno, pues tivemos incluso derrotas abultadas, pero, bueno, creo que o obxectivo de competir acadouse incluso pois con boa nota. Por exemplo, pois na Medela pois caeron equipo, por exemplo, que a postre foi o campeón, fixeronse vos partidos, lástima dese final que, bueno, pois, claro, se un mira hoxe a clasificación, pois dirá, bueno, pois descenderon de calle, bueno, pois, ao final, houve 10 ou 12 partidos, bueno, pois que non nos saíron nada ben as cousas, nos que non tivemos sorte, nos que todo nos saiu do revés, que foron os que propiciaron o descenso, senón eu creo que, bueno, pois, o equipo a nivel de competir deu a cara, quitando mellor algún partido pois moi puntual, pero sí se deu a cara. Roy manda unha mensaxe de optimismo aos afeccionados, asegurando que para a próxima tempada o Taboada volverá con forzas renovadas. Desde logo que sempre costa un pouquiño máis despois de sufrir un descenso, pero bueno, supoño que o equipo pois que se refará como fixo tantas outras veces e volveremos con ganas a intentar pelexar e competir na primeira autonómica que, bueno, pois que tamén é unha categoría bonita e para o ano pois é unha categoría difícil con equipos de bastante renome dentro da provincia. Agardamos que o Taboada comece con bo pé a Copa para poder darlle unha alegría aos seus afeccionados neste final de campaña.